seguimos a loita por evitar o descenso. Os equipos xa saben que o 16º de momento tamén descende. Este é un dato... Non, de momento non, seguro. Importante. Dependen de se sube algún equipo claro. A segunda división claro, claro, B. Claro, evidentemente. Hai que evitar esa 16ª posición, ainda que hai unha fenda de 4 puntos despois do empate entre o Grixó e o Betanzos. Como vemos, ocasións para ambos os dous equipos.